esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Bem-vindos a todos e a todas a Cinefilia. Hoje queremos empezar o programa falando das últimas novas que chegan dende o audiovisual galego. Segue aberto o prazo para participar á novena edición dos Premios María Luz Morales da Academia Galega do Audiovisual, en colaboración coas 4 deputacións galegas. Premios que valoran a excelencia da investigación científica no ámbito audiovisual. Os premios constan de 4 categorías: mellor ensaio escrito sobre audiovisual galego, mellor ensaio escrito sobre audiovisual internacional, mellor videoensaio sobre o audiovisual galego e mellor videoensaio sobre audiovisual internacional. O traballo gañador en cada unha das categorías recibirá un trofeo conmemorativo e 1.200 euros. As inscricións están abertas ata o 14 de setembro. As bases pódense consultar na páxina web da Academia Galega do Audiovisual. O Festival Novo Cinemas de Pontevedra ten aberto o prazo de recepción das obras para a súa 10ª edición, que se celebrará do 9 ao 14 de decembro do 2025. Un ano máis, o festival reafirma o seu compromiso co apoio ao cinema autoral e coa difusión das novas voces do panorama cinematográfico internacional. A inscripción é totalmente gratuita e estará dispoñible ata o 5 de setembro. Podedes consultar as bases a través da páxina web oficial do festival. O curso de Medios Audiovisuais de Celanova chega este verán a súa edición número 21, cun programa que analizará a proxección internacional do sector e afondará nos distintos procesos creativos e de produción de webseries curtas e longametraxes, tanto galegas como estatais. A iniciativa formativa desenvolverase no Auditorio Municipal de Celanova do 23 ata o 27 de xuño, baixo o subtítulo Traspasando Fronteiras. Para información e inscricións podedes consultar a páxina web Campus Activo da Universidade de Vigo. Cada verán, moi preto de Ourense, en Melgafo, Portugal, celébrase o importante festival dedicado ao cine documental. Nesta nova edición do Melgafo International Documentary Film Festival, que se celebrará desde o 29 de xullo ao 3 de agosto, ademais das proxeccións dos filmes internacionais en competición, haberá workshops, masterclasses con Sandra Ruesga, Margarita Cardoso ou Alfonso Palafón, entre outros. Para consultar o programa e para inscricións podedes ver a páxina web do festival. O verán e as vacacións sempre son unha boa época para unha lectura ao aire libre, así que imos recomendar algún bo libro cinéfilo para ler neste verán. Werner Herzog é un cineasta que levou as súas rodaxes e as súas vivencias aos límites da experiencia humana. Transportou un barco de vapor por unha montaña na xungla, camiñou de Múnich a París en pleno inverno, descendeu a un vulcán activo e traballou a miúdo co actor Klaus Kinski. Blackie Books publicou en España as súas memorias tituladas Cada un polo seu lado e Deus contra todos. É a autobiografía inédita dunha vida e dun artista fora do común, un volume imprescindible para calquer cinéfilo. We, in comparison to that enormous articulation, we only
sound and look like badly pronounced and half-finished sentences out of a stupid suburban novel, a cheap novel. Todos teñen razón y Tony Pagoda e os seus amigos son as novelas escritas polo cineasta italiano Paolo Sorrentino. Se sodes fan do cine de Paolo Sorrentino non podedes absolutamente perder o Sorrentino escritor. Estas dúas magníficas novelas relatan as aventuras estrafalarias de Tony Pagoda, o cantante protagonista dell'Uomo in Più, a primeira película do cineasta. Dous libros cun estilo propio que son tamén reflexiones agudas e sarcásticas sobre a condición humana. Nos días encantados de agosto é un ensaio biográfico sobre José Gil, que rescata do esquecemento un dos pioneiros do audiovisual galego. Manolo González, historiador e impulsor incansable do audiovisual galego, é o autor desta imprescindible publicación, que é o resultado de máis de 30 anos de traballo de investigación. Nos días encantados de agosto, publicado pola editorial Galaxia, é unha obra maravillosa e apaixonante, que pode lerse como unha novela e que non debería faltar na librería do cinéfilo. Outro libro de Manolo González, publicado recentemente por Edicións Embora e que recomendamos é O Fineísta Andarengo, sobre a figura de Bernardino de Lamas, un dos pioneiros do cine afeccionado de Galicia e un precursor do ecoloxismo contemporáneo moi adiantado ao seu tempo. Outro libro cinéfilo que recomendamos para este verán e que chegou ás librerías a través de Ollo Vivo é La Costuras del Guión, historias de cine e de vida, un volume que recolle os artigos e as reflexións sobre o cinema do guionista e mestre de guionistas Daniel Domínguez, unha antoloxía de textos que non debería faltar na librería do cinéfilo. O guionista, director e produtor Pepe Coira encargouse directamente desta edición. Daniel hai un momento en que empeza a publicar un blog que se chama La Escuela de los Domingos. La Escuela de los Domingos é unha referencia ao cine. Era unha imaxe que propuña Fernán Gómez nas súas memorias, dicindo el cine, nuestra Escuela de los Domingos, ¿no? Entón, durante 20 anos, de maneira moi regular, Daniel nos iba agasallando con textos sobre o cine, sobre a literatura, sobre a vida, sobre as viaxes, etc. E ese blog está hoxe activo e de alguna maneira o libro é un convite a ir ao blog. Era eso, unha continua oferta, un continuo agasallo de coñecemento, de sensibilidade, de profundidade. Entón decíamos, fagamos un libro e realmente o lío era que escoller, porque había moitísimo material entre o que escoller. Entón, a opción que tomamos foi a de ir buscando os textos en que máis falase dunha das súas teimas. Tiña moitas teimas, pero unha das súas teimas era do guión. Las costuras del guión é o título que buscamos porque, sendo fillo de costureira, acudía moito a esa metáfora do que é o coser para buscar como explicar o oficio da escritura. Mujeres en lucha, de Irene Rayo Bravo, é un texto que otorga visibilidade ao movimento feminista a través de 50 filmes protagonizados por personaxes femininos. O propósito do libro é crear unha cronoloxía cinematográfica da historia do feminismo, desde a primeira ata a cuarta onda e o estallido do Me Too. Cinema, política e vida enrédanse nas memorias do director grego afincado en Francia, Costa Gavras. Simon Signoret, George Semprún, Michel Rai, Mikis Theodorakis ou Chris Marker pasan ante os nosos ollos a través da mirada do premiado cineasta.
Un texto ameno e apaixonado, onde as situacións non están contadas necesariamente en orde cronolóxico. Ve a donde sea imposible llegar é unha voluminosa autobiografía que non pode faltar na librería do cinéfilo. Este ano faleceu David Lynch, un dos artistas máis influentes da historia do cinema e da televisión. Para aprofundizar o seu pensamento e a súa arte, recomendamos o libro que recopila as conversacións que Lynch mantivo con Chris Rodley. É o único libro no que Lynch, coñecido pola súa renuncia para facer entrevistas, exprésase coas súas propias palabras, repasando cronoloxicamente a súa carreira como cineasta. Unha obra excelente que fará felices os fans de David Lynch, pero tamén que está dirixida ao público interesado no cinema e á arte en xeral. Outro libro, esta vez escrito por David Lynch, é Atrapa el pez dorado, un ensaio atípico sobre a orixe das ideas e a creatividade que o cineasta aplica ao seu universo persoal. Algo que lle apaixonaba e cuxa práctica marcou o seu proceso creativo. O libro é tamén un compendio de pensamentos do cineasta e que vai revelando, de forma áxil e amena, detalles sobre a súa carreira e as súas películas. Música, pintura, películas, Lynch enlaza temas e lanza ideas. Esas ideas que, segundo él, son como peixes perseguindo o cebo do desexo. E agora imos a repasar xuntos as últimas novas que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. Sirat significa ponte ou camiño en árabe e fai referencia a ponte que conecta o inferno co paraíso e é o título da última longametraxe de Oliver Lache, que recibiu o premio exequo do xurado no último Festival de Cannes. Lache construe a súa narrativa sobre símbolos nunha sucesión de poderosas imaxes e unha hipnótica banda sonora original techno minimalista firmada por Candin Rai. Por momentos o filme semella o que Pierpaolo Pasolini chamaba fine de poesía, un concepto adottado polo cineasta para definir os seus filmes que intentaban recuperar a verdadeira esencia do cinema, intrínseca nas imaxes. De feito, Sirat é unha road movie o igual que Pajaritos e Pajarrajos de Pasolini, unha película de carreteira simbólica, unha odisea cara ao abismo. O igual, o filme ten referentes estéticos en Mad Max ou no fine post-apocalíptico dos anos 70, incluso nun clásico da controcultura estadounidense como Easy Rider. O mundo crepuscolar, ravero e polvorento, levado a pantalla por Lache é unha escaleira que vai do paraíso ao inferno, un descenso desesperanzador que non deixará indiferente o espectador. Ben querido irmán Daniel, a maldita gripe está batendo con forza e en Rianxo non queda médico ningún que atenda a xente. Dilles que non vas, Daniel. Ti non deixará a medicina. Aunque parece que non me deixa ela a mí. Antes de Nós, de Ángeles Huerta, relata uns momentos íntimos e poucos coñecidos do pai do nacionalismo galego, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, e da súa parella, Virxinia Rodríguez.
Antes de Nos tiene una puesta en escena muy cuidada, iluminada elegantemente por Lucía Cepan e una caracterización de personajes bastante bien lograda, donde destacan las interpretaciones de Joan Forneas no papel de Castelao, de Chris Iglesias no de Virginia e de Nancho Novo no de Sobral. È un film con una direzione che si pone al servizio dos actores, però non è un melodrama emocional feito de primeros planos, mais ben è una película de planos medios. Mesmo resulta ser un biopic convencional, però non è necesariamente un demerito contar con sinceleza una storia que hubiera podido convertirse fácilmente nun mostrario de clichés. Antes de Nos é outra obra que confirma o bom momento que está a vivir o cinema galego. Que defenda un cacique. Que aquí non nos vais a la cabeza. Roberto Minervini è un direttore de cine italiano che desenvolveu casi toda a totalidade da sua carreira profissional principalmente en Estados Unidos. E o seu último filme, Los Malditos, está ambientado en Montana, no inverno do 1862, en plena guerra de secesión. Minervini è un cronista sensibile e attento, o igual che è absolutamente atipico, do universo da chamada América Profunda. A sua visión, formalmente impecable, possue o lirismo que chega do inesperado, da zonas máis recónditas e profundas do ser humano e da natureza máis árida e hostil. Neste novo filme, investigando na historia, o cineasta ponse a procura das raíces do mal, poñendo os focos nunha guerra civil que, como todas as guerras, acaba se convertendo nun sen sentido. Con Los Malditos, Minervini demostra que o western, un dos xéneros fundacionais do cinema, aínda ten moito que dicir. I was just standing back watching myself when the gun went off. Like it just happened. I hope you rich folks don't mind slumming it in the humble abode of the poorest billionaire in the gang. But this is exactly why I built Mountainhead. Look at this place, Soups. Thank you. No, I just said look at it. No compliment implied. Simply look at it. Here we go. All right. O creador da serie Succession, Jesse Armstrong, estrea en HBO Max a sua primeira longa-metraxe, Mountainhead. O filme vai sobre 4 amigos millonarios que se reúnen na mega mansión dun deles en Utah para pasar o fin de semana, mentres no resto do mundo explota unha crise internacional causada por unha app de deepfakes. O director aposta pola testosterona, apoiándose nun elenco exclusivamente masculino. E o retrato que nos ofrece Armstrong sobre os novos magnates é corrosivo, absurdo, pero a vez moi verosímil. O filme réxese principalmente sobre os diálogos e as interpretacións, e a pesar da posta en escena teatral e de ser unha obra imperfecta, merece igualmente un visionado. O filme intenta debuxarnos os contornos do pesadelo dun mundo controlado por multimillonarios da tecnoloxía. Unha distopía na que uns personaxes cínicos desprovistos de moral dedícanse a traer beneficio persoal do caos e do descontrol. Un tema moi actual. The world wants your algorithm to stop being racist and shitty. Are you trying to hurt me? Things can't get any worse. This is a terrifying experience, and I don't know that I'll ever recover. Time for Sex è una serie liberamente ispirata na storia de Molly Kochan, una mujer con un diagnóstico de cancro terminal que contou a sua vida nun célebre podcast. Protagonizada por Michelle Williams, a serie conta as vivencias de Molly, una muller con cancro metastásico que decide deixar o seu marido despois de 15 anos, sen ter un orgasmo, para explorar os seus desexos sexuais no tempo que lles queda antes de morrer. A serie è una pequena xoia de 8 episodios, una dramedia escura e divertida a vez, onde Eros e Thanatos se dan a man. O igual è una serie che fala do cuidado con un enfoque honesto, afastándose dos tópicos.
Podedes atopar todos os capítulos en Disney+. Programa número 300. Eso xa é difícil de creer. E ademais, dende unha televisión pequeniña, dende un recuncho pequeniño e cuns recursos tamén pequeniños, pero cun xeito de traballar dende aquí enorme. Parabéns, Cinefilia. É un orgullo que vos sexades quen fala do noso audiovisual. Pitazos. 300 programas, amigos, 300 programóns que celebramos do Cinefilia e, amigos, 300 programóns eu desexolle 300 primaveiras máis este programa que estivo sempre apoiando todos os proxectos de cine, de series, todos os proxectos que fixemos aquí en Galicia. Ten moito carallo que este programa sexa presentado por Simone Saibene, un italiano que chegou a Galicia que fala galego mellor que a moitos aquí da Coruña, amigos. Moitísimas grazas por estar aí sempre apoiando. Eu diría que o cine e as nosas series merecen unha afición como as do fútbol, tan grande como as do fútbol, e que tamén che digan a ti, Simone, Simone Saibene, lo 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 lo, Cinefilia, lo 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 lo. Felicidades Cinefilia, felicidades Simone por eses 300 programas. Os programas de cine importan porque nos acompañan e sobre todo creo que son moi importantes porque crean novos espectadores. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé.